Nacín en 1946 en Vilar Ansal, Cabrui, concello de Cesuras. A miña nai estaba solteira. O meu pai estaba cumprindo o servicio militar en Canarias e tiña 3 anos cando casaron. E viñeron a vivir a Curtis. Aos 17 anos caseime e tiven 4 fillos. Desgraciadamente, a miña vida foi moi dura, pero o peor acontecemento ocorreu un día tan sinalado como é o día de fin de ano, de 1990, que non sabía o que o destino me tiña guardado. Como todas as familias, cenamos e comemos as uvas. Despois, a miña filla máis pequena saíu a celebrar o comezo do novo ano. O día seguinte, ás 10 da mañá, se me levantei coa mala noticia de que a miña filla había tido un accidente de coche. Xa me deron a fatal noticia de que non había sobrevivido. Eu estaba que non podía máis. Imagínense como pode estar unha nai nese momento. Non hai palabras que describan a dor que eu tiña. Xa non quedan lágrimas. Pasaron días, pasaron noites, pasaron meses e pasaron os anos. E te sintes impotente, porque ante a morte non podes facer nada. A dor e a desesperación métete nun pozo tan fondo que non dá saído. Ás veces pola noite, como non podo dormir, estou esperando vela entrar pola porta, ca luz apagada, para non facer ruído. Penso que se aparecera, abrazaríame a ela e marcharía con ela para sempre. Os pais non deben enterrar nunca os fillos. Agora estou retirada e pouco a pouco vou saindo adiante. Vou de excursión, vou a pintura, a manualidades, ao balneario, a informática. Tamén teño unha amiga moi especial, como a irmá que nunca tuve, e quero-lle moito. A miña felicidade son os meus 3 netos, que me dan ganas de vivir. Pero este é un homenaxe que eu lle quero facer á miña filla Isabel. E quero que todo o mundo saiba que eras todo o corazón unha persoa moi boa, moi humana. Isa, nunca te olvidarei.